Chega a primavera nosa patria, co seu ledo estoupido en volvoreta, e a vedes danzar moza en cada folla, enchendo de arrecendo a súa roseira. Se ollades puxar bébeda en verdura, con paso firme logo da invernía, triunfar dos desalentos e dos medos, e achar lugar na terra respirar. Estamos fartas de ser unha colonia! ¡Estamos fartos de ser unha colonia! Estamos fartas de ser unha colonia! No tienen autorizado por falta. Pero si vamos para ley. Usted era todo fondo. Poder popular! O seu ledo estoupido en volvoreta, e a vedes danzar moza en cada folla, mudando en vigoría as súas canseiras. Axúdaille que non se apague o canto, que o gozo teña amplo abranguimento, desde a tona da pela carne viva, nunha aperta tan fonda como o vento. Que dure a festa de noite e día, que ninguén ponga chatas ao seu gozo, e só despois saber. A altura do 2 de abril, cando os insurxentes e as insurxentes no marco da Praza Maior da vila amurallada de Lugo se din non obedientes á coroa castellana, á coroa española, e en todo caso fan apelos á insurrección de partida armada do pobo galego no seu conxunto en clave democrática e liberal progresista. Daquelas non había cámaras como as que nos están filmando aí atrás, co cal non sabemos exactamente o número exacto de persoas que naquela praza de Lugo puido efectivamente secundar esa proclama. E efectivamente, como cámaras como as que por detrás nos están a filmar, por certo, ultrapasando probablemente os límites da democracia que por certo eles supostamente representan, como tampouco dicía había cámaras noutra serie de localidades que secundaron aquel movimento insurrecto, non podemos exactamente, desde unha perspectiva rigurosa, dar conta das miles e dos miles de compatriotas que se ergueron ao berro insurrecto daqueles que un mes despois serían coñecidos como mártires de Carral por seren asasinados sin xuízo legal algún neste concello no que estamos no día de hoxe. Desde logo, as proclamas que daquelas se deron serían recollidas, inda que asasinados os seus principais axentes, sobre todo na parte militar, por outras xeracións de compatriotas que efectivamente entenderían naquel proceso insurrecto o data, digamos, a data de nascimento dun movimento do que, volvo a insistir, hoxe efectivamente nos facemos parte. Xa só no 1856, 10 anos despois, sería Rosalía, sería Pondal, sería Murguía, etc., os que recollerían as proclamas que unha década atrás aqueles insurrectos efectivamente berrarían polas rúas e cidades do noso país, polas rúas e cidades, por exemplo, de Compostela, onde no Paraninfo da Universidade de Compostela, hoxe por hoxe, no edificio que alberga a Facultade de Xeografía e Historia, un Antonín Faraldo falaría e tipificaría de como a Galiza viña a ser unha colonia da corte e como o noso país se levantaría frente á humillación e abatemento, así textualmente dixo, a que o noso país estaba en todo caso sometido. Igual que a eles, nos decimos que a
Galiza efectivamente, máis antes que despois, se levantará contra esa humillación e abatemento que nos ten en todo caso subxugados desde hai décadas e séculos. Viva Galiza Ceibe e viva os mártires de Carral! Viva! Mártires de Carral, semente da Galiza soberana. Grazas polo vos exemplo e a vosa loita. Viva Galiza Ceibe! Viva!